cando se decidiu que esta piscina tiña que cumprir cos maiores índices de aforro enerxético, era imprescindible, oxe, que estamos nunha situación dramática en Europa, non é que sexa necesario, é unha obriga ética e moral. En marzo do ano 20 adotei a decisión de pechar esta piscina, non? Porque realmente era absolutamente insostible. En 9 anos tiñamos unha perda de 1.400.000 euros. Concretamente no ano 19 tiñamos unha perda de 180.000 euros. Un concello de 5.000 habitantes é complicadísimo realmente poder tirar para diante con esas circunstancias. Grazas á Diputación de Pontevedra, a través do REPON, máis o Plan Concello, somos capaces de financiar esta importantísima reforma. Non pode ser que teñamos equipamentos que teñan perdas de auga como ocurría nesta piscina, porque hoxe a auga é un ben escaso e, polo tanto, temos que ter compromiso co aforro e co cuidado. Dentro de nada, pois esta piscina poderá ser reinaugurada, poderá ser usada polas veciñas e polos veciños da Cañiza e convertirse nun modelo de como hai que facer as cousas agora, no século XXI.